Entre deusas budistas e literatura zen vive actualmente Udongue, un artista grovense que sinte paixón pola cultura asiática dende a adolescencia. Os seus primeiros contactos co mundo oriental foron a través da música de Bob Dylan. Entrei en contacto, digamos, cos filósofos underground californianos, non? Naquela época, todavía conservo libros, e ese foi o primeiro peldaño, e a partir de aí, pues, me metí na filosofía, sobre todo no taoísmo, no budismo zen, e a posteriori, pois, empecé a ler moitísima poesía. De profesión mariño mercante, comezou as súas viaxes polo Caribe e ali pasou as súas primeiras vivencias relacionadas co mundo asiático, a través dos inmigrantes chegados ás illas holandesas. En Surinam, en Paramaribo, pois eu tuve moitas experiencias, non? A nivel persoal e tal, como mariño mercante, non? Entón eu ali escribí un ciclo de novelas que se chama o ciclo guayanense. A última novela publicada chamase El juego de la nube y la lluvia. Forma parte dunha triloxía que ten algo de autobiográfica que se desenvolve en América dos anos 70. Viaxar posteriormente por Asia e profundar en todo tipo de experiencias serviron a Udongue para tesourar un botín intelectual que reflicte na súa obra literaria e transporta máis tarde a pintura. A miña pintura é de estilo jaboku. Jaboku é unha palabra xaponesa, non? Jaboku significa pintura a manchas. Más ou menos sería a traducción literaria, non? É unha pintura, pois, que é de orixen chinés, de China pasou ao Xapón, non? Ali, pois, tomou unha dinámica propia, enlazou co budismo zen, e se creou un estilo, digamos, de unha pintura onde o que a trama lineal se desmorona, desaparece, é unha especie de esfumato, non? Actualmente desenvolve todo tipo de pinturas experimentais, prescinde das cores e debuxa con tinta chinesa sobre papel de arroz traído de Laos, China ou Vietnam. Fai el mesmo as mesturas, pinta sobre húmido e en lugar de pincéis emprega carriza, follas ou calquer elemento que o leve á abstracción. Fago unhas misturas entre óleo e tinta china, que non sei moi ben por onde acabará, non? Pero estou investigando. Pero máis sorprendentes son as tramas secuenciais de pintura. Fago un tipo de pintura que non é común aquí en España, en Occidente, que é pintar libros enteiros. Tes unha idea, non? E esa idea non facer unha lámina. Agotar unha idea nunha lámina ou dúas, non. Facer un libro. E iso, pois, é unha experiencia realmente apasionante, non? Porque é un libro pero en imaxes. É dunha simplicidade realmente sorprendente, non? Que carece de toda a ambición intelectual, que é un dos rasgos espontánea. Unha das súas composicións máis orixinais en pintura é a secuencia titulada de King Mastai. Son 6 pezas debuxadas co tinta chinesa sobre madeira. Unha delas pode verse na exposición que actualmente decora o Centro Comarcal do Salnés de Cambados. Malia levar 20 anos debuxando e 30 escribindo, Udongue estivo sempre na sombra. Hai uns meses que decidiu sair á luz e facer pública a súa obra, Oriente en estado puro, da man dun galego moi aferrado á súa terra.